Non o tedes fácil. Pues, En vivienda, en calquer cousa. Pois mire, eu voulles dar a razón nunha cosa que é que temos xente, non sei se máis, pero moi preparada. Sí, sí. Porque tamén temos unha gran reporteira canalla. Ela é Alba Moledo, que ten por diante hoxe un reto moi importante que non vai deixar a ninguén indiferente. Estamos aquí falando de cartos e de vivir mal. Alba, que vas facer hoxe? Pois mira, David, neste programa volveronse tolos. Mandáronme ata a Coruña para facer un reto. O reto consiste en buscar a alguén nesta plaza de María Pita que chame a alguén do seu teléfono para pedirlle cartos. Vamos, para que lle faga un bizum. Entón, estou un pouco nerviosa, estou vendo a ver, pero non sei a quen vou ir. Oliver, ven para aquí, anda, o noso compañero de produción. A xente de Coruña ten cartos, Alba? Canto tempo teño? Vouche dar un minuto. Sí, ten cartos, pero non sei se son de compartir. Ímolo ver agora, a ver. Pois- Canto tempo teño? Vouche dar un minuto. Un minuto e medio non pode ser? No, un minuto, confío plenamente en ti. Vale, estou vendo, pero que non vai xente. É que hai xente moi maior aquí, e non, igual non teñen bizum. Vale, a ver, Tres. imos. O sea, precisas, Dous, Alba, un minuto un, para topar a tempo. alguén Vale, a que ver. que teña amigos Teño xenerosos. un minuto para topar a alguén. Claro, nada. que isto é difícil, é máis difícil do que parece. Tedes bizum? No, bizum? Ela pide directamente. Oliver, canto me queda? Bizum? Bizum? No, Alba, por menos favor, mal. confiamos en Hola, ti, pero, hola, que tal? Hola, tedes bizum? Teño. Tedes bizum? Sí, sí. sí. Vale, mira, como te chamas? Cecilia. Oliver, para o tempo que xa o topei, eh? Vale, Cecilia. Tesme que axudar. Mandaronme un reto no programa. Se non me botan do programa como reporteira, vale? programa? O que ganda aí? Ves o que ganda aí? A veces, sí. Non, sempre. Sempre, sí. Vale, a ver, tens que Teño que chamar a decir que alguén da non, túa Alba. xenda para pedirlle cartos. Dame mires así, por favor, que se non me botan do programa, por favor. Colla aí a xenda, colla aí o móvil. Vale, tens que chamar a alguén, a túa nai, dille que necesitas 100 euros, que non che vai a tarxeta. Vale, estás nerviosa, que sí? Sí. Sí. 100 euros, tens que pedir 100 euros. 100 euros? Por 100 Pero euros. pode ser a quen eu queira. A quen ti queiras, a quen ti queiras. Vale. Tens que buscar unha excusa. Pois que non che vai a tarxeta, que queres comprar uns tenis e non che deixa, que tens que pagar unha cea aos teus amigos, algo, que queiras. Vale, a ver. A ver, a quen estás chamando? A miña amiga Nuria. Veña, dalle, Nuria, Vaina por favor. bloquear, pon altavoz, despois pon desto, altavoz. Nuria vaina bloquear. A ver se me colle porque está de vacacións. Entón, vai te coller, se está de vacaciones, Ali está de por boas. Austria. Vale, dille. Cuidado, a ver se vai ser cobro Por revertido. favor, en serio. Vaime dicir que no. No, confío. Ti dille que estás moi apurado de diñeiro. Non se colla. Hola. Hola, Nuri. Ay, Pepe, Nuri. muy alto. Nuri. ¿Qué? Unha chamada rápida. Necesito que me fagas un bizum de 100 euros. Vale, ¿por qué? Porque hai uns tenis aquí que me encantan e olvidouse má carteira, pero despois devolvo, cho, Prometo, cho. Nada. No, era por si les andabas metida en la droga o algo así. Vale, sí, fa mucho bien Pero que espera, se- espera, que primeiro vou nos elegir e despois xa che aviso cando me tes que facer, vale? Vale. Nuria, vale. son Alba, do quen anda aí. Non queres ser a miña amiga tamén? Eu tamén necesito 100 euros para comprar uns tenis. Pero ti tranquila, que non é pola droga, é por uns tenis. Vale, vale. Vale, pois paso xa agora o meu número e me mandas outros 100 euros, vale? Alba, por favor, non te Vale, aproveites. xa está. Alba, por favor, non te aproveites. Despois falamos. David, conseguino. Pois, primer Moitas reto gracias, conseguido, ole, Alba. ole. Tiñas medo. E non vayas moi lonxe, Alba, que creo que che vou pedir máis cosas, que este puxencho moi fácil. Moi fácil. Vale? Sí, non, pero non me botades do programa, non? Despois de conseguilo. Polo de... O Era o ascenso trato. está para vir un ascenso. Súbete aí, se hai un escalón, súbete e damos un ascenso. Ahora falamos con Alba máis Vale, e apretamos-te máis. Oye, que maravilla. A mí que me faja un bizum desos tamén. A mí tamén. Pero que maneira así de repente 100 euros. ala, veña. Vos tedes amigos así? Algún haberá por aí, Eu xa non teño amigos directamente. E menos para Eu eso. xa nada. Disti, algún haberá? Claro, xa moi difícil a Alba, pero algún haberá? A ver se hai algún. Tes aí o móvil. Que maquinita esta? Home, non me fastides. Tienes moi VIP. Algún famoso ten que haber nesa xenda que poida te chamar. moito contacto, O que pasa é que os famosos son algo agarrados. Hai alguén que che daría cartos ahora? Chama ahora. Espera, chamo... Pero el xa ten cartos, Vou que buscar, a ver. máis Mira, acabo de atopar aquí un que é compañeiro vosso, A ver, que estivo podo por ver? aquí, podes velo. Sabes Ah, quen é? sí, Sabes quen é? sei quen é, Vale? sei quen é. Estivo aquí, Podemos dicir quen é?
Eu creo que sí, podemos Sí, dicir que é, eu creo que compañeiros, coñecemos ben. é Champimuros. Champimuros. Santi. Este en cartos, Ese ten cartos, ese move cartos. Imos chamalo a ver que tal, Pois non? veña, a ver se hai sorte. A ver que di, medo me dá do que pode dicir. o mesmo Champi digo. muros no coller, pero bueno. Voulle dicir que estaba de comilona. Vale. 6 da tarde, o Sí, digestivo. di que comiches Sí. fuerte Sí, bogavante. e que non che vai a tarxeta. Veña, imos aló. A ver se me colle. Esta é outra, porque chico tan ocupado. A ver se hai sorte. A ver, chamar. Se non buscamos outros, se Champi non colle, pero vamos a pensar que Champi. Colle aí, ven por Sí, para aquí, compañeiros. Eso, será Champi Muro. Caralles. Que pasa, meu? Santi, que tal? Como vas ti? Ben, que- aquí, aliado, como sempre. Que pasa, gentuza? Todo ben, non? Que pasa, gente? Escoítame, ó, teño un problemiña aquí. Podes facerme un bizum de 100 euriños, porfa? Que non me vai o TPV aquí, a tarxeta do móvil, e non teño cartos soltos, claro. Bueno, 150, por favor, que vou tomar tamén... Va, sí, 150 se pode ser, xa. 150. Sí, que, bueno, conto, che estaba aquí... Mandarse cousas raras. No, estaba aquí tomando unha comilona. Claro, agora tomarei o digestivo tamén. 200. Estamos para pedir cartos e se tomates algún seguro. No, despois devolvo, só. Sen problema ningún, con interese, se queres. Quedamos donde ti queiras. Pero non sean 1000 euros. no. Non chego, 150 non se mando. 1000 euros non, que despois entra a Facenda co bizum. Pon en concepto, porfa, non sei, agasallo ou, non sei, gracias ou eres o mellor, algo así. Que- Vale, perfecto. Sen ningún Pero problema. Sí, joder, pero cando os teñas, mandamos de vuelta, eh? Sí. Sí, evidentemente. Non te preocupes. Non te Champi, preocupes. boas tardes. Non sei. Mira. Son David Zamor, estamos no que aganda aí, estás sendo vítima de, creo que, o teus ex amigo a partir de hoxe. Pero, Bueno, aforrei 150 euros, agora xa quedo máis tranquilo. eso sí, mira, por ese lado, ai, pero dá gusto contigo, que xenerosidade. Porque chamoume a atención, límite de 1000, que pasa? O caixeiro non dá máis ou como vai isto? No, pero despois é máis fácil, difícil que os devolvan, entón. Que tal, Champi, como vas? Todo ben? Moi ben. Andamos aí, de aquí para lá. Sin parar, como diste, non? Sin parar. Bueno, que saibas que o teu amigo está ben, non te preocupes. E... Non está con digestivos, non. No, hoxe comeu frouxiño, verdad? Sí, era casa. Bueno, Champi, unha aperta e sabes, aquí xa te agarramos e que nos veñas visitar cando queiras, será un placer. Pois un día pasarei por ali. Ala, e cuídame ese pelo, Unha aperta. Sí, que azul, pero tío, dejar de cortalo xa. Vale. Veña. Chao. Oi, Está, Santi. que maravilla. Moi ben. Eu son a única que non dá un peso. Ti tens o móvil aquí. Eu non Sí, a teño verdade. nada. Ela xa Non non teño veu amigos, con non teño móvil. cartos, non teño móvil, non teño nada, Non hai un teléfono aí para Quen é chamar o a teu, gente. quen é a persona máis famosa que ten na tua xenda? Pregunta boa. A persona máis famosa que teño na miña axenda. Sí. Non me O sea, ahora está pasando moita xente, tes un podcast, está pasando xente por ali, Teño así. un podcast, están pasando caras moi conocidas, tens que vir a cantar, claro. Non me líes, cal é a persona máis famosa que tes? Non? Móllate. non sei. Trae ahora o móvil mismo. de Alba, onde está? Móllate. Onde tes? No camerino? Ten un home que se chama Manolo por aí atrás. Manolo, por favor. Para que traer o teléfono. Traes o teléfono. Quen pode ser? Quen pensas ti que... É Ti no teu caso, ti telo claro. Non se pode contar. Eu, a ver, podo dicir algún futbolista, Pero aquel non vale, porque algún el é presentador da famoso. televisión. Danos nombres, concretas, así que digas ti. Pois nunca pensei que esta persona eu fora a ter o móvil desta persona Mira, no meu móvil. digoche un, creo que teño algún outro, pero Lucas Pérez, moi bo compañeiro. moi bo, Moi bo Moi amigo. bo número, Moi bo número, moi bo número. Chamamos a Lucas Pérez para pedirlle cartos. Non sei se me coxe. Ese sí que ten de sobra, Ai, mira, eu estou Chamo, a ver que acordando pasa. dunha cousa. Que? Espera. Estou-me acordando dunha Dinos cousa. algo. Eu non, pero o meu pai ten o número de alguén que está nesta mesa. O sea, o teu. O meu... O meu non creo. Ah, De Dios. De galloso. Galloso. Meu pai ten o número de Galloso. Voulle chamar ao meu pai. chama o teu pai que chama a Galloso para pedirlle cartos. Chama ao meu pai en directo. Sí, home, E claro. dixolle, papá, ti non Chama, tiñes o chama, número de chama. Galloso? Chámolle. Chama. A ver. Galloso A ver se estará- me colle, Estará preparando o lugar. Papá, se estás vendo a televisión, colle o móvil. Ou non, que non estea vendo, por si non... Bueno, mentre está buscando, imos volver con Alba Moledo.